Estaba un emperador disgustado por a decisión da Sofía e quere explicacións. Imos repasar as cousas con calma. Ti, Carmina, estás enamorada de Manolitos, non é? Sí, papá! Xa. E ti, Manolitos, estás enamorada de Carmiñares? Sí, papá. Póneme a chamar papá e mando que a que brillo as miñas chaquetas que a tua lingua. Estás non enamorada dela, sí ou non? Sí, emperador. Vaya. Carmiña, filla miña, dime como foi. Lembraste cando fai un ano echesme permiso para ir ver a tía Rosa a Nápoles? Sí, e ainda che aconsellei eu porque a tua tía vai moi bella e quería verte antes de morrer. Pois ali, un día moi soleado, miña tía e eu vimos a dar un paseo. E vimos o Manolitos, que era un rapaz moi elegante. En Nápoles? Sí, en Nápoles. Me cago en Nápoles! Despois diso, nós seguíamos saíndo polas noites e polo día. Podería facer... Facer que? facer pis. Soldados, se non facer esa pregunta te darán un permiso para desangralo. A veces, caso de desangrarlo, facemos... Silencio! Ti, filliña, contame ti como foi. Pois, un día moi soleado, miña tía e eu fomos dar un paseo. Encontramos a un rapaz moi elegante. En Nápoles? Sí, en Nápoles. Me cago en Nápoles! Despois dali, o Manolitos veio na miña casa todos os días. E pola noite viña a miña baranda. E para pagar a salvación lle mandei un pano con perfume. Lástima non me mandaras con veneno. Pois desde ali, un día veo na miña baranda e deille un bico. E eu caí na baranda cando me dei enseguida o bico. E case me desencaderno. E non che pasou nada. Tamén foi pena. Un día Manolitos veo a miña casa preguntando por mí. Bos días, señora. Boa, rapaz. Pero non che brincates porque pensei que era o cobrador da luz. Non son, non. Pero xa ve que che viñan ver por aquí todos os días, Non me quedan para días a súa sobrina Carmiñai. Si, está aí arriba, espera que ahora chamo. Carmiñae, un rapaz moi elegante pregunta por ti. Non espera mentres te meu acompañares en San Mentres espera. Non, gracias, moi agradecido. E así foi como nos coñecimos. Por eso pedimos al papá que nos dé permiso para podernos casar. Sí, certo, así foi. Daría para mí tamén permiso para casarme. Sabio, non sei que facer. Dime tú que te parece todo isto. Con un cerro no calabozo. É porque ten que opinar isto. Por Dios, Sabio, cala.